O sector do comercio e hostalería ve con incerteza a volta á súa actividade, sen entrar en profundidade nas medidas do plan de desescalada presentado polo Goberno Central. Entenden que existen moitas dúbidas na súa aplicación. As fortes restriccións impostas, principalmente na fase 1, fai que moitos comerciantes e hostaleiros o pensen antes de decidir se merece a pena ou non abrir os seus negocios. Que teñan en conta, sobre todo, o goberno que decide sobre o tipo de medidas que normalmente en poboacións como a nosa, da Pobra do Caramiñal, os negocios son moi pequenos. Os negocios son pequenos en canto a tamaño, polo tanto, vai ser moi difícil o de guardar distancias de 2 metros, vai a ser complicado, sobre todo, o tema dos aforos, e isto, lóxicamente, vai a repercutir, pois, ao mellor, no seu volumen de negocio. Outro día me decía unha comerciante do téxtil que como iban facer se alguén lle probaba unha prenda e ela despois tería que poñela 48 horas a debería de quitar, non? Porque ela, lóxicamente, non tiña estocaje, pois, para facilitar que as prendas estuveran constantemente expostas e a disposición do cliente na súa tenda. Os hosteleiros, por exemplo, nos preguntaban como iban a facer, se teñen que servir nas terrazas e despois volver a entrar ao interior do bar, pois tamén a servir, como terían, que medidas tería que ser de desinfección. Que vai a pasar cos ERTES? Imaginadevos que eu teño 3 empleados e só podo abrir ca capacidade dun 30%, que vai a pasar cos meus empleados? Van seguir cobrando ERTE? Non? Deberían de aclarar eso canto antes xa, porque a fecha para abrir xa está ás portas. Dende o sector comercio tamén piden a suspensión ou aprazamento das rebaixas. Porque abrir e facer descontos xa vai a ser un descalabro total para o comercio. Entonces tamén reclamamos axuda e cooperación de institucións como a Federación Galega de Comercio. Aínda así, dende as patronais mandan unha mensaxe de esperanza e ánimo e inciden en que sairán adiante. Aínda así, animar a todos, decirlle que o pequeno comercio, igual que a hostelería, sempre queremos coidar tanto dos nosos empregados como tamén dos clientes e que desta, pois, imos a sair.